Moi boas noites, señoras e señores. O sentimento identitario está experimentando un considerable incremento. Percíbese no País Vasco, onde a coalición independentista Bildu se converteu na segunda forza política. E percíbese en Cataluña, onde o Parlamento acaba de aprobar por ampla maioría a celebración dunha consulta popular para decidir o seu futuro. Pero aumenta tamén, segundo o último barómetro do CIS, o número de españoles que preferirían vivir nun estado máis centralizado. Na seguinte reportaxe analizamos o porqué de ambas sensibilidades e preguntámonos polas solucións coa Constitución como referencia. Unha Constitución que cumpre estes días 34 anos. As eleccións catalanas abriron un período de incerteza no futuro do proxecto soberanista. O voto independentista radicalizouse. O dos partidos españolistas subiu na mesma medida e Convergencia e Unió, a forza maioritaria e moderada, perdeu 12 escanos. En Cataluña hay una corriente importante de tipo soberanista que en estos momentos tiene problemas de articulación política. En la medida que ello es así, creo que quien sale ganando del envite es el orden vigente, porque si bien existe una corriente de opinión, pero si esa corriente de opinión está mal articulada políticamente y tiene elementos de confusión en su articulación política, el orden vigente puede estar un poco más tranquilo. Artur Mas centra os esforzos postelectorais na formación dun goberno estable que lle permita seguir coa súa folla de ruta económica. Pero non pode obviar que hai 2 meses se comprometeu a celebrar un referendo de autodeterminación para Cataluña. O 11 de setembro, Día Nacional de Cataluña, unha multitudinaria manifestación percorreu as rúas de Barcelona reclamando a independencia. La manifestación del 11 de septiembre en Cataluña fue una manifestación que sumó muchos malestares y todos los malestares se pusieron de acuerdo en una cosa, que aceptaron ir juntos por la calle con la bandera de la independencia por delante, como común denominador. Por esto, yo cuando alguna gente decía, no, esto ha sido una manifestación independentista, oiga, pues ha sido una manifestación independentista hasta cierto punto. O estudo do Centro de Investigacións Sociolóxicas feito público en novembro revela que o 41% dos cataláns estarían a favor dun Estado no que fose posible a independencia. No 2010, esa porcentaxe era do 23%. Na mesma data, 41 de cada 100 cidadáns decían sentirse tan cataláns como españois. No 2012, 49 de cada 100 síntense máis cataláns que españois. Por qué e por que agora? En primeiro lugar, en Cataluña hai un sentimento identitario que non abarca o 100% dos cataláns, pero que é moi amplio na sociedade catalana. En segundo lugar, desde Cataluña se quiso e se quere utilizar a voz para decirlle un pouco ao Estado, ao resto de España, nos gusta, queremos cambiar algunhas cousas. Eso foi a reforma estatutaria, pero o resultado, especialmente o resultado en termos da sentencia do Tribunal Constitucional, ven un pouco a decir, mire, deixe usted de utilizar a voz porque a través da reforma dos estatutos non se pode conseguir o que usted está pretendendo. Un terceiro factor que é tamén moi importante é a sensación un pouco de que estamos pagando o que nos corresponde pola renta que temos, pero non estamos recibindo o que nos corresponde por o número de ciudadanos que hai en Cataluña. E o cuarto factor é o efecto que a crisis que xa leva 5 anos e especialmente as medidas de austeridade contra a crisis, o efecto que están tendo nas clases medias e traballadoras catalanas. O 20 de setembro, Artur Mas entrevistouse con Mariano Rajoy para reclamar sen éxito o pacto fiscal. Unha fórmula que lle permitiría a Cataluña xestionar os seus propios impostos. Aínda se escoitaban os ecos da manifestación de Barcelona e todo se precipita. Mas aproveita o debate de política xeral no Parlamento catalán para convocar eleccións anticipadas. Comença a votació. No mesmo pleno, apróbase por unha ampla maioría a celebración dun referendo para decidir o futuro de Cataluña nesta próxima legislatura.
non ten ninguna razón xurídica, constitucional para convocar un referéndum. Sabe que é verdad, como ya acabaron de decir, es decir, reiteradamente, que non cabe un Estado catalán dentro da Unión Europea. Eu non son capaz de comprender a Cataluña sin España, nin a España sin Cataluña, de tal xeito que non estamos, insisto, na situación colonial, na situación dunha colonia, na que, lóxicamente, a comunidade colonial, a comunidade da colonia, a que vota. Eu sei que frente a esta argumentación hai argumentacións contrarias, pero é perfectamente defendible a opción de que, finalmente, nese referéndum hipotético, votásemos todos os españois, ainda que, como é perfectamente obvio, isto non é o que pretende o nacionalismo catalán, claro. Que hai que facer nestos casos? Hai un pouco que falar a peito descuberto, non? É dicir, falar, intentar entender os argumentos do outro, entendelos, non aceptalos. Hai que meter na Constitución española unha lei de divorcio político, que significa aceptar que en algún momento a un territorio concreto, que agora pode ser Cataluña ou despois pode ser Galicia, os ciudadanos poidan dicir uns que se queren ir e os outros que nos queremos quedar. Pero eu son parte do 72% dos cataláns que defendo que me teñen que deixar decidir. E quero facer ese uso do dereito a decidir para decir que quero seguir onde estou. O País Vasco celebrou eleccións autonómicas o 21 de outubro, por primeira vez sen ameaza de ETA. No novo Parlamento, a coalición independentista Bildu é a segunda forza política. Creo que por una parte hay un anhelo y una petición expresa tanto en la sociedad vasca como en la sociedad catalana para que se reconozca el derecho a decidir, que en cierta forma significa que se reconozca que hay una parte de soberanía que reside en estas naciones y que esa exigencia o esa petición de soberanía debería encontrar su cauce democrático de expresión. De todas formas, más allá de consultas e independencias, yo creo que los gobernantes del Estado español deberían aceptar que hay unas cuestiones históricas pendientes de solución y que en algún momento van a tener que abordar las respuestas a esos problemas. ¿A qué debemos de temer? A que debe de temer esta Cámara? Neste momento, eu creo que a cuestión vasca é distinta. É dicir, o problema catalán, que é un problema de con que recursos facemos as nosas políticas. En realidade, unha parte é eso, máis a identidade, máis toda a carga histórica da que estou falando. No caso de Euskadi se manifesta de outra forma. Temos o dinheiro que queremos para facer as nosas políticas, nos vai ben facendo as nosas políticas, témolo todo ben definido, e a outra cuestión, a da soberanía, xa resolveremos ou xa o acordaremos. E iso eu creo que apunta nun sentido máis positivo, xustamente, que é o do acordo, porque non hai violencia. Yo, si tuviera que hacer una radiografía de la sociedad vasca, diría que mayoritariamente está a favor del autogobierno. Los ciudadanos vascos que están en contra del autogobierno son una ínfima minoría. Y no conozco a nadie, y desde luego en las encuestas y en las elecciones no aparece nadie que esté solicitando la devolución del autogobierno o un nivel de autogobierno menor del que hemos tenido. Yo creo que la ciudadanía vasca se caracteriza en un porcentaje alto por querer que se complete el Estatuto de Autonomía de Gernika, que a pesar de ser el primero que se aprobó en 1979, aún no se ha visto completado. Luego hay un porcentaje aún mayor de la población vasca que querría un nivel de autogobierno mayor que el que reconoce ese Estatuto de Autonomía y está exigiendo un desarrollo del autogobierno superior. Y también hay que constatar que hay un porcentaje cada vez mayor de gente que aspira a la independencia. O último intento de poñer o día o Estatuto Galego foi en 2006 co bipartito no poder. As negociacións entre as tres forzas políticas con representación parlamentaria apenas comenzaron, atrancadas no intento de definir a Galicia como nación. Cando un observa a porcentaxe de galegos e de galegas que se declaran, digamos, máis galegos ou preferentemente galegos, as porcentaxes non son moi diferentes a de Euskadi e Cataluña, non sustancialmente diferentes. Outra cousa é que iso consiga ter expresión política. E logo tamén hai outro problema, que o nacionalismo galego contemporáneo, ou decir, o actual, o da transición para aquí, tivo unha componente terriblemente antiestatutaria. E iso, polo tanto, deixou fora das correntes principais da maioría da sociedade. Eso foi un error histórico que se foi correxindo ao longo de 30 anos, pero polo que se ve, bueno, pues non está suficientemente correxido aínda, non?
Lo que pasa é que somos un país certamente tardígrado. Chegamos tarde a todas as grandes claves da historia. E aquí probablemente o proceso político de globalización vai facer case imposible que realmente consigamos coller ese tren, porque a mellor ese tren xa non sae, non? A Constitución española cumpre 34 anos. O artigo 2º recolle a indisolubilidade do territorio e deixa pouca marxe en termos políticos para acomodaren os sentimentos identitarios dunha parte da sociedade española. Eu creo que hoxe xa hai algúns aspectos nos que a Constitución ten que ser reformada. Xa non vale diríamos, reforma a través da interpretación constitucional, que é unha forma de poñer ao día as constitucións, interpretalas en combinación co cambio dos tempos, como se fixo, por exemplo, en relación co matrimonio de persoas do mesmo sexo, senón que eu creo que en determinados ámbitos, e concretamente no ámbito territorial, é necesaria unha reforma constitucional. E incluso eu diría que é urxente unha reforma constitucional. Mentres, o último barómetro do CIS reflicte que case o 30% dos españois preferirían vivir nun estado centralizado ou en autonomías con menos competencias. É a primeira vez que se produce en democracia. Que o 30% digan eso significa que hai unha porcentaxe moi elevada que dice o contrario, tamén, ¿no? E a mí non me chama a atención o 30%, podría ser moito maior, porque xustamente eu creo que se fixo moi pouco esforzo en solucionar, en superar o pasado. Pero a mí me está ocurrindo na Unión Europea exactamente o mesmo. É dicir, o que vemos é o rexurdir da bella conciencia alemana, da bella conciencia francesa ou da bella conciencia italiana. Eu creo que callou entre unha parte importante da opinión pública a idea de que o Estado autonómico é moi caro, porque hai unha parte de verdade nesa idea, unha parte de verdade no feito de que hai ineficiencias, hai duplicidades, hai elementos que habería que correxir, seguimos tendo 8.000 axuntamentos que é un disparate, 30 e tantas diputacións que é un disparate desde o meu punto de vista, e, por tanto, hai unha parte, diríamos, real. Pero este país era, para decirlo claramente, máis desigualitario co Estado centralista que o é co Estado autonómico.